Ola meus, como estamos? Hoxe é domingo, 6 de outubro, e este é o monólogo da tarde. Pois non adoito a gravar clips os domingos porque, bueno, conservamos esa tradición de o domingo é o día de descanso. Entón non fago nada, pero en canto ao galego, os domingos son os días de estudo. E paso tempo lendo textos, estudando léxico, gramática, cousas así. Entón, por iso, non sei, entráronme unhas ganas de falar en galego. Entón, como non teño con quen, vou falar só gravando un clip. Hoxe, non sei, estou, non sei, inquieto, confundido do estado das cousas que están a pasar no meu país, no goberno, as cousas que pasan no mundo. Que, claro, todo o mundo fala dos candidatos para os comicios en novembro, non sei, chega a unha situación moi estresante porque, claro, que cada lado quere gañar, botan cousas, quen sabe se son fake news ou bulos ou o que sexa. Sempre tratan de un lado botar merda a outro lado e a revés. Entón, para min é moi estresante porque non vexo unha elección entre os candidatos que son iguais de mal. Que Trump, xa sabemos que é un criminal, é un bruto, pero acou ten moito fama, moito apoio porque é un home carismático. Moita xente cree que pode liderar o país deste estado de inflación, de problemas, crise económica, que el pode salvar o país. Ao outro lado, hai Kamala Harris, que non é apta para ser presidente ou presidenta, que cada vez máis, cando tenta falar, que non pode expresarse ben, que non ten ese don de xente, don de falar, que se precisa esa carisma, esa non sei que. Como Barack Obama, hai moita xente que critica a súa presidencia e as decisións e o que fixo e todo iso, pero el era un home con moita carisma, moito don de liderar ou de falar, de gañar o apoio e a confianza da xente. Entón, ela non parece que non pode xestionar nada. Todo Deus sabe que vai ser outro títere como Biden. Pobre de Biden, coa demencia, que non está a liderar o goberno. A xente que pensa que sí está, non sei, vivindo unha fantasía, que é moi evidente que non el tampouco é apto para liderar. Entón, haberá xente detrás del facendo as decisións e cousas así. Entón, sería igual con Kamala Harris como presidenta. Entón, un seguidor recomendoume votar por unha candidata
que é independente nos nosos comicios como tirar o voto, porque un candidato independente non vai gañar. Iso é certo. Non pode pasar. Entón, votar a independente e tirar o voto. Entón, non sei. Non me gusta nada o estado das cousas, que síntome inquieto, incómodo, pero a única cousa, non estou en control de nada diso, só podo controlar a miña vida na miña casa, na miña horta, no cole, e iso é suficiente, supoño, que se enfoco me en as cousas que sí que podo controlar, entón podo deixar ao lado as outras cousas e non sentirme ansiedade nin estrés. Pero pasan cousas que acaba de pasar un furacán que deixou fatal o estado de Carolina del Norte e non mandan nada de fondos para axudar a esa xente porque, bueno, segundo o goberno, que non hai fondos, que xa gastaron os fondos en apoiar a todos a xente que entraron, inmigrantes ilegales que van dándolles apoios como onde vivir e cartos para, non sei, para comezar. Entón, hai un sentimento de, non sei, de, bueno, traición por parte do goberno, porque non van para axudar a esa pobre xente en Carolina del Norte. Non mandan cartos aló, pero en cambio mandan cartos. Acaba de decir Kamala Harris de mandar apoyo de cartos a Lebanon despois de todo que acaba de pasar aló, ataques dende Israel, pero a vez o noso goberno pasou o traslado de non sei que, de armas para Israel. Entón, van armando a Israel que vai, non sei, facendo mal a Gaza, tamén a Lebanon e outros sitios, e logo imos mandar axuda de cartos para axudar despois da destrucción que causou as armas que mandamos aló a Israel. Non ten sentido. Entón, o mundo está tolo. Como vos digo, que non podo controlar nada diso. Entón, teño que enfocarme en o que sí que podo controlar ou tentar controlar e seguir facendo ben eu no cole, na miña familia, na miña comunidade, nas redes. Non sei, que máis podemos facer?